Bo día a todos e a todas por estar aquí. Grazas ás que viñechedes compartir con nós este último día de maio, que a verdade é que o xeito de pasar un sábado escoitando e compartindo con xente tan interesante como a que vai intervir hoxe aquí. Grazas tamén aos que nos estades vendo desde a casa, con moito calor, se iso desde Ourense, e con máis fresquiños, iso desde aquí da Coruña, que temos o día nublado. Obrigada tamén a Cristina López, que está aquí comigo, pola colaboración da Universidade e por deixarnos este espazo tan chulo da Normal da UDC, na que levamos uns anos facendo este congreso e que, bueno, repetimos porque estamos moi a gusto aquí. Nesta cuarta edición do Congreso de Memoria Diversa quixemos facer memoria, que por iso lle chamamos así, Memoria Diversa. Queremos mirar atrás para celebrar todo o que levamos conseguido, os cambios legislativos, a visibilización, os dereitos, a celebración do orgullo de poder ter liberdade para ser e sentir. Imos recordar as pioneiras na reivindicación, aquelas que nos permiten estar aquí desfrutando de sabernos nunha sociedade máis xusta, onde as discriminacións e as agresións son cada vez máis illadas, e así recoñecer os logros para evitar que os estereotipos e os persuizos se espallen e nos fagan retroceder. Como deputada de Igualdade, Lingua e Dereitos Civís, quero reivindicar aquí a relación destas tres áreas que represento, porque o que queremos é que toda persoa teña o mesmo dereito a vivir sen medo, a sufrir agresións, abusos e discriminacións polo seu xénero ou orientación sexual. Facémolo con orgullo, porque xa pasaron os tempos de agocharse por medo ou vergoña. As persoas diversas na súa forma de ser e sentir existiron sempre. A heteronormatividade só foi unha imposición do patriarcado homófobo, pero eses tempos pasaron grazas ao activismo de moitas persoas que puseron en risco a súa vida para que hoxe todos podamos ser iguais ante a lei e desfrutar dos mesmos dereitos sociais, poñendo no centro o que tivo que sobrevivir nas marxes. Por iso nos rodeamos de xente referente, persoas de Galiza e tamén de fora dela, persoas que viviron tempos moito máis difíciles para o colectivo que estes e outras que tiveron que escapar de sociedades nas que se segue sendo moi perigoso vivir en liberdade. Tamén escoitaremos aquí a persoas que investigaron en séculos de historia para descubrirnos as precedentes e a persoas mozas que son referentes actuais do colectivo, espallando arte co seu ser e co seu facer, e, como sempre, acompañadas das organizacións sociais. Asociacións referentes que traballan no territorio, porque a mellor maneira de sensibilizar, apoiar, reivindicar e axudar é desde as asociacións de base, coas persoas expertas no activismo do día a día, desde o colectivo para o colectivo. Sabemos que houbo tempos nos que os partidos políticos non tiñan a defensa dos dereitos LGTBI na súa axenda, pero a loita feminista, desde dentro, fixo mudar posturas e conciencias. E hoxe en día, a bandeira do orgullo tamén é a nosa bandeira. Nós levamos tempo comprometidas coa visibilización das realidades queer no noso país. Apoiamos proxectos como o ensaio A defunción dos sexos, disidencias sexuais de Alexandra Fernández, que teremos hoxe aquí, Rural e Tradición, un fogar en igualdade, ou exposición e libros sobre a vida de Trini Falcés, que tendes por aí en riba das cadeiras, de Sergio Marei, e máis recentemente o documental Maridos e Sodomitas de Carlos Callón, que investiga moito máis atrás na historia para descubrirnos disidencias na Idade Media, e que hoxe seguramente nos falará doutros proxectos como que ten en marcha e que contamos colaborar tamén ao redor das vidas das mulleres lesbianas na Idade Media. Porque se ben a Deputación é un organismo que non legisla, e, polo tanto, nada podemos facer para o avance das leis, sí que podemos decidir con unha parte dos nosos orzamentos que proxectos apoiar que consideremos necesarios para os concellos da provincia. É por iso que desde a área de Igualdade e Dereitos Civís poñemos os nosos esforzos na apoio e visibilización do colectivo LGTBIQ+. Xa que o avance e a normalización dos discursos LGTBI fóbicos e transfobos na sociedade son obxecto da nosa preocupación e compre incrementar a alerta ante a escalada de violencia que se está dando contra a xente do colectivo e a imposición de posicionamentos heteronormativos no ámbito do ensino e tamén combater o impacto na mocidade da serialización dos bulos e da intoxicación e desinformación mediática. Volven os vellos novos discursos de odio e algunhas formacións políticas de dereita e extrema dereita normalizan a volta aos tempos escuros, pero non volveremos aos armarios.
A loita para conseguir derogar a Lei de Perigosidade Social, antes Lei de Vagos e Maleantes, que torturaba, encarceraba e perseguía as persoas LGTBI, foi derogada o 26 de decembro de 1978, fai menos de 50 anos. Grazas á reivindicación con risco para a súa vida e moitas veces a costa da vida de moitas persoas do colectivo que puseron diante os intereses da liberdade colectiva antes que o propio medo. E iso é o que imos seguir facendo ante estes intentos de retroceso. Porque como vivimos arredor da lei trans, hai un intento de disfrazar de feminismo discursos que de forma máis sutil ou máis aberta son contrarios á diversidade e aos dereitos humanos. Debemos traballar para que esta estrategia non teña permeabilidade na sociedade galega, promovendo que todos os espazos sexan seguros. En este sentido, van as campañas que desenvolvemos desde esta área de igualdade que represento na Deputación. E deixo aquí tamén o meu compromiso para seguir apoiando o traballo que se fai desde os colectivos organizados da provincia. Por iso, cada ano, escollemos con coidado e man experta, grazas a Capicúa, e ata o ano pasado, coa dirección e co compromiso e co corazón de Marcos López, que foi a alma que iniciou estes congresos de memoria diversa, e que agora dou relevo a Eva Mejuto e ao resto do equipo de Capicúa que nos acompañan e ao que quero agradecerlle o seu compromiso e aproveitar para facer unha lembranza e un recordo de Marcos López, que sempre seguirá con nós mentre estesamos aquí. Así que tentemos pasar unha xornada proveitosa para tecer saberes e, sobre todo, afectos. Con remate festeiro, porque o orgullo é alegría, é cor, é o mellor que podemos facer, é ser felices e facer felices alrededor nós ante tanta barbarie asesina e xenocida que temos que soportar impotentes desde hai moitos meses. Así que nada máis, temos moito conseguido, seguimos cara adiante, facendo memoria do pasado para vivir o presente, sabedores tamén de que aínda queda moito futuro por conquistar. Seguimos. Grazas a todos por estar aquí. E doulle paso a Cristina López, que nos vai dar a benvida desde a Universidade, que a que sempre contamos, porque para nós tamén é un espazo seguro e así debe seguir sendo. Pois moitas grazas, deputada, benvidas este espazo e benvides. Este é un espazo cultural da Universidade da Coruña e estamos, todo o equipo de goberno, estamos encantadas de acollervos hoxe aquí. Recuperar a memoria diversa, construir o relato desde a propia experiencia, non permitir que falen de nós, neste caso, non permitir que falen polo colectivo, xente allea, as necesidades e reivindicacións, as realidades diversas, desde o meu punto de vista, é fundamental para loitar por os dereitos do colectivo. Ter a voz, construir ese relato desde algo colectivo tamén. Non é o mesmo construir de forma individual que de forma colectiva. E hoxe estamos aquí nun exercicio colectivo. Pero a esta forma de entender como debería de ser a construción da memoria e do relato, hai que engadir que moitas veces temos certas ameazas. O discurso neoliberal actual apropiase da bandeira, vai leirando moitas veces de significado as reivindicacións históricas do colectivo, despolitizando a loita, trasladando a responsabilidade incluso a veces a nivel individual. Por iso antes facía énfase no colectivo, deixando a cada persoa como responsable tanto do que é os seus méritos como do que son os fracasos. E iso o que fai é silenciar que o problema é estrutural. Temos un problema estrutural na universidade tamén,
O sea, eu son vicerrectora de Igualdade e Diversidade, pero recoñezo que o problema é estrutural e que, bueno, poñemos moita enerxía para intentar contrarrestar toda esa problemática, pero, bueno, non é doado. Ademais, creo que estes discursos neoliberais que agora nos afectan de diferentes formas van da man de unha visión totalmente capitalista e machista e clasista e todo sexista. Isto fai que se acabe polarizando, fragmentando ao propio colectivo, aos propios colectivos en xeral, non? Marcando un modelo ideal de persoa LGTBIQA+, e colocando nun lugar de maior vulnerabilidade e precariedade as persoas trans, inmigrantes ou racializadas. Na Coruña, temos novas estes días sobre o proceso pola morte de Samuel e tamén vemos aí como é importante a perspectiva onde nos situemos. Estas xornadas eu creo que van a abordar a memoria desde un relato propio, desde un sentido de nós, da nosa identidade, que é fundamental. E non é o mesmo, onde nos situamos, onde nos colocamos para facer estes relatos. Por iso agradezco á Deputación da Coruña e, sobre todo, á deputada o seu compromiso, a continuidade destas xornadas aquí é normal e tamén o continuo apoio que recibimos como universidade desta deputación e tamén desta área en concreto. Ahora, ademais, falando de discursos neoliberais, estamos nun momento sensible na universidade porque hai unha aposta firme do goberno galego polas universidades privadas. Entón, estamos aquí reivindicando tamén desde ese lugar a defensa da universidade pública. A universidade pública que realmente pon recursos e se esforza en combatir estas desigualdades que decía antes estruturais e que a veces non vemos tan claramente noutros modelos capitalistas de formar. Neste foro, e pido disculpas porque por motivos familiares non me poderei quedar a toda a xornada, creo que temos a oportunidade de aprender, de debater, de explorar, de crear. Eu creo que a memoria tamén se crea, a historia, o relato, son un pouco pesada, que xa o dixen varias veces, pero como tamén a veces tócame académicamente dedicarme a recoller relatos, pois creo que é moi importante, desde onde se contan, como se contan, e por iso aquí creo que algo fundamental é que se vai facer en clave de país. O cartel de luxo, todas as profesionais, relatoras e relatores que están neste programa son unha maravilla. Creo que, ademais, é fundamental que tamén quede testemunha, que persoas que non poden estar aquí hoxe logo poidan achegarse a través dos medios que temos hoxe en día a través das redes. Así que, os meus parabéns á Deputación. Un pouco simbólicamente, os panos palestinos teñen unha parte que representa as redes, unha parte que representa as redes das persoas que traballan no mar e outra parte representa as oliveiras, co cual, con ese símbolo máis poético, pois gustaríame tamén que puidéramos desde aquí tecer unha rede de solidaridade con Palestina e tamén unha rede para seguir traballando estes temas que son tan necesarios. Así que, bo día e bo traballo.